Si, aí foi un pouco o salto vital, donde empecé a cadar bastante independencia, non? E facer, bueno, medrar como persoa, máis al lado académico, porque me fun a vivir a Santiago entre semana para poder ir ás clases, sendo becaria, obviamente, porque gracias ás becas, ao sistema de becas, xente da nosa clase social, pudemos estudiar. Eu fui a primeira da miña familia que pude ir á universidade, e por iso eu reivindico tanto o sistema público de becas, porque hai a moitos políticos que se ve que eso lle molesta, e por algo que a filla dun mariñeiro e dunha labrega pois vai á universidade, se ve que lles irrita moito. E de feito, miña nai e meu pai nunca pensaron que unha dos seus fillos, sobre todo eu que tiña problemas de saúde, pois fose a primeira que foi á universidade. E ali, pois, a verdade é que me levei certa decepción, pero tamén foi moi importante para min para poder desenvolverme como persoa adulta, porque estamos acostumbrados nos institutos e nas escolas a bastante tutelase por parte do profesorado, e na universidade cambia totalmente, e tens que buscarte moito máis a vida para poder aprender e demais. Estudiei Ciencias Políticas e da Administración, porque realmente xa quería ser empregada pública, xa o tiña claro. Me parecía interesante ter esa rama da administrativa que te enseña esa carreira, pero, sin embargo, o que me provocou foi un despertar político acentuado, porque na época do instituto, sobre todo no bacharelato e na ESO, que xa son da xeración da ESO e da LOCSE, pois tuvemos un despertar do sentimento de afecto a Galicia, cunha vertente política que nós na nosa parroquia non tiñamos, e que tomar conciencia, non, do que somos como galegos e galegas e como cidadáns, e que aí pois aprendín todo o que sei da teoría do Estado, do dereito, da socioloxía, da historia, de todas as correntes de pensamento e como a política é fundamental para a transformación social, máis alá da xestión da administración, que é a que materializa a política e que fai que chegue a vida de cada un de nós. E aí pois tuve moitos profesores, moitas anécdotas, moitos con ideas diferentes, e iso que che fai ter un pensamento aberto para saber realmente que é o que ti queres facer. Por moito que algún profesor meu, como o profesor Miguel Anxo Bastos Boubeta, que independientemente de que pensamos totalmente diferente e teño un gran aprecio persoal, tuvo un esforzo persoal por convencerme que o neoliberalismo e o capitalismo era o sistema perfecto e maravilloso e que tiña que deixar de ser unha esquerdenta, e que o caciquismo estaba ben, que os enchufes estaban ben, e que eso que era o sistema que tiña que imperar, e que o PP de Manuel Fraga, que era o mellor partido posible, e que estaba totalmente a favor dos caciques como Baltar e os pucherazos nos sistemas selectivos das oposicións como Boqueixón. E que o mellor que por eu ser tan inxenua, como non conseguiu convencerme, e mira que o intentou, pois decía que ao mellor que unha persoa que tiña moitas cualidades como a min se iba a ver frustrada, e, sin embargo, tempo despois, cando por fin aprobei a miña primeira oposición, realmente el se ría moito e me decía que, bueno, que me tiña que retar para que dera o máximo de min e que eu sempre fora moi lista e que el que tiña que picarme, porque era unha pena que o capitalismo non pudera aproveitarse dunha persoa como a min. Entonces, bueno, despois tamén tuve outros profesores como Marta Lois, que agora mesmo temos a honra de que sexa a segunda do Concello de Santiago, que nos enseñou políticas de igualdade, e que é un referente tamén para min, clarísimo. Antón Losada, que o coñecedes polos medios de comunicación, polas tertulias, que me dou asignaturas tan importantes como xestión pública e xestión pública avanzada, que nos dou unha visión, aparte, dándonos, bueno, un pouco de caña, pero eu creo que estuvo moi ben, sobre o importante que é como xestionamos os cartos públicos e de que moitas veces os medios de comunicación nos dibuixan un escenario moi real e que o que é realmente a política pública aplicada, que é fundamental e que temos que tomala moi en serio. Despois de que rematei a carreira con todos os compañeiros e demais que estábamos ali, cada un tomamos un camiño diferente, porque había algúns que sí, que xa empezaron a dedicarse á política, foi na época do bipartito, e que algúns si querían participar, estuveron traballando para o PSDG, outros para o Bloque Nacionalista Galego, estuvemos todos un pouco impulsando aquel momento de cambio que coincideu con Nunca Máis, que foi un despertar tamén político, aínda que o meu grupo realmente de amizades
non nos implicamos directamente aí, salvo algunhas persoas, sí que apoiamos ese cambio político que ao final resultou un pouco frustrante cando se materializou en goberno. Eu, naquel momento, como sabía que non quería meterme, eu non quería vivir da política ni nada polo estilo, quería seguir a miña ruta de ser empregada pública, preparei durante un ano oposicións e aprobei, e o meu primeiro destino foi en Barcelona, na delegación de goberno, e en concreto facíamos tarefas dentro da oficina de estranxeiros, que foi tamén unha experiencia realmente que, bueno, foi unha pasada, porque ti con 25 anos chegas con moitas ganas, tes moitas ganas de traballar, tes unha formación altísima, se ve a precariedade tamén do sistema público, porque íbamos cunha formación que eu aprobei, solamente no exame da Coruña se presentaron 4.000 ou 5.000 persoas, en Galicia nos presentamos 15.000, para 1.000 plazas, a maioría licenciados e diplomados universitarios, co cal imaginadevos o nivel que teñen os funcionarios públicos novos que ingresan na administración, e que despois non nos pagan realmente a formación que temos, ainda que facemos as tarefas superiores equivalentes a un licenciado. Entón, a administración lle salimos moi baratos, e aí empeza a precarización do sistema laboral, e aí atendemos xente de todo tipo. Eu atendín estranxeiros de todas as nacionalidades, vivín a burbulla inmobiliaria na época dos Pujol, e como xa se vía que estaban roubando cartos públicos, como viña a ministra de Fomento daquela, Madalena Álvarez, do Partido Socialista, a inaugurar tramos do AVE, e que xa se vía tamén que eso non era limpo. Vivimos como empresarios, abusaban dos estranxeiros, facéndolle contratos ilegais, fraudulentos, para cobrarlle 3.000 euros por un permiso de traballo, e como estaban facendo negocio abogados e demais, e tamén vivimos momentos con estrelas da farándula que viña a contratar empregadas bolivianas por 500 euros, e políticos como Alicia Sánchez Camacho, que atendín eu, e que viña tamén a empregar a unha criada boliviana, tamén pagándolle 600 euros, foi moi amable, moi educada, pero a mí me impactou, e sobre todo puden ver a clase media alta catalana, barcelonesa, con unhas rentas desorbitadas, e que hasta se movían por modas, traían criadas filipinas para que lle falaran inglés aos nenos, e ao xardineiro, que era o marido, para que tamén lle coidara o xardín, e así era o último grito en Cataluña. Despois estábamos repartidos por distintas partes do territorio, andaluces, asturianos, valencianos, aínda que eran os menos, e estábamos dando permisos de traballo a xente que viña de outros países cando nós ni siquiera podíamos estar na nosa terra. Pero, bueno, a verdade é que é das épocas máis reconfortantes e que eu máis aprendín con diferencia da miña experiencia laboral.